Bueno, pois moi bo día. En primeiro lugar, decir que estamos esta terceira edición do encontro nunha zona absolutamente extraordinaria de Galicia, como é a Ribeira Sacra, pois nun establecemento tamén paradigmático que este Palacio de Sober, e eu creo que, como tamén decía Venancio Salcines, aquí temos que conxugar, temos moito traballo que facer, pero temos que conxugar coñecemento, temos que conxugar tamén administracións públicas e, por suposto, o ámbito empresarial, non? Galicia é un conxunto non só de cidades, sino que tamén de territorio rural que temos que ser capaces de xestionar, non? E de equilibrar. E eu creo que nesa liña, posicionamentos como este encontro, marcan moito o que se quere facer, non? Ese equilibrio territorial necesario, ese procura dun emprendemento que este tamén ligado ao territorio, que aproveite as súas potencialidades, que ao mesmo tempo tamén permita que a xente siga vivindo, como sempre se viviu en Galicia, nestes asentamentos poboacionais que temos espallados por todo o territorio, e buscando, ademais, xerar as condiciones para que a xente, sobre todo a xente xoven, a xente que quere emprender ou que vai a traballar nas empresas do territorio, estea nas mellores condiciones posibles. Por eso, entre as cousas nas que estamos traballando dende a Xunta de Galicia, estamos buscando o poñer a disposición desa xente, sobre todo os traballadores de empresas do territorio, vivendas que sexan rehabilitadas, é dicir, vivendas que xa temos nese territorio, no rural, que se poidan rehabilitar e poñer a disposición de traballadores, persoas xóvenes ou menos xóvenes, que vayan a traballar nas empresas das zonas onde estean as vivendas. Esta é unha das medidas, como digo, da Xunta de Galicia, porque non é da Consellería de Emprego, da Consellería de Emprego e da Consellería de Vivenda, é política pública de vivenda ligada, no seu caso, a emprego e, ademais, emprego no conxunto do territorio. Creo que son medidas, como digo, que van aliñadas no que supón tamén o encontro, que é procurar que se faga ese debate de que a xente viva no territorio, viva en condicións axeitadas e, ademais, contribúa pola vía do emprendemento, pola vía da innovación e pola vía da dinamización a manter tamén todo este extraordinario territorio que temos en Galicia.